Entonces, desde que hora levades traballando nesta alfombra floral? Pois comezamos ás 3 da mañá, a inmensa maioría do grupo de xente que estamos aquí, ainda seguimos de pé, outra foise sumando ao longo de toda a noite, e bueno, hai máis participantes que se dedicaron a preparar o material para que todo o mundo pudese ter pois, alguna participación de alguna maneira. Quen foi o artífice do dibuixo? Fina. En que te inspiraches para facer? Hombre, no dibujo que votamos todas as ciudades dos 260 que participan, votamos un dibujo varios dibujos que nos diron eles a votar, claro. E saliu este elegido e é o que fixemos. E foi unha noite dura ou se levou ben? Para algúns máis que para outros. Pero, bueno, levouse ben, e aparte a participación é moi boa, o ambiente da xente tamén é moi bo, e foise levando moi ben. Celebramos así, por tanto, tamén o Día de Galicia, non? Sí, o Día de Santiago Apóstolo, que co ser ano xacobeo, pois por eso este proxecto xa viña encaminado desde antes da pandemia, xa que a Asociación de Alfombristas de Ponteareas xa tivo unha reunión connosco e se puxo en contacto connosco moito antes da pandemia.